Seu das tías autonais. Sí. Sí. Bueno, moi bos días. Vamos a dar comenzo a este acto de apertura do curso académico 2025 da Real Academia Galega de Ciencias, no cual tamén se entregan os premios de investigación da Fundación Barrié con dita academia. Quero saudar a todos os académicos, ás autoridades parlamentarias que nos acompañan, por suposto, ás persoas que foron merecentes de recibir pois un premio tan significativo como o que se vai a entregar na xornada de hoxe e, por suposto, aos compañeiros de mesa, a presidenta do Consello da Cultura Galega, ao reitor da Coruña, ao presidente que preside o acto da Real Academia Galega de Ciencias, a presidenta da Fundación Barrié e tamén a vicerrectora, neste caso, da Universidade da Coruña. Dito isto e transmitindo pois un saúdo a todos os presentes, cedo a palabra, en este caso, ao profesor doutor don Juan Manuel Lema Rodicio, que levará o desenvolvemento do acto. Pois, moitísimas gracias a todos por vir a este acto tan significativo. Gracias, autoridade, gracias, conselleiro. Comezaremos por facer un repaso do que foron as nosas actividades do ano pasado, que nos valen non tan solo para presumir, sino tamén para reflexionar sobre a actividade feita e dalo tamén a coñecer. Ten a palabra a vicepresidenta da Real Academia, profesora Alicia Estévez Toranzo. Boas tardes, presidente da Real Academia Galega de Ciencias, autoridades da sala, señoras e señores, académicas e académicos, premiados e premiadas. Paso a facer un breve resumo das actividades da Academia ao longo do pasado ano. A apertura do curso académico tivo lugar o 5 de febreiro. En el, a lección inaugural foi impartida polo profesor Ángel Carracedo co título O proxecto Xenoma de Galicia, unha oportunidade para a nosa terra. Premios e distincións recibidos polos membros da Academia. María Loureiro recibiu o Premio Serenidade, José Luis Mascareñas o Premio Jaume I á Investigación Básica, o Premio Que Ciencia Galicia Spin-off a todo o seu grupo e ingresou como académico da Real Academia de Ciencias Exactas Físicas e Naturais. Aníbal Ollero foi nomeado doctor honoris causa da Universidade de Málaga e ingresou como académico da Real Academia Sevillana de Ciencias. Jorge Martínez Vázquez foi homenaxeado polo Instituto de Estudios Fiscales e ingresou como doctor honoris causa da Universidade de Málaga. Antonio Ballester recibiu o recoñecemento da primeira xunta directiva da Sociedade Española de Cultivos in Vitro de Tecidos Vegetales. Ángel Carracedo, nomeado académico de honor da Real Academia de Medicina de Cantabria. María José Alonso foi nomeada doctora honoris causa da Universidade Nacional de Córdoba en Buenos Aires e académica de la Academia Nacional de Farmacia de Francia. José Manuel Fernández de la Bastida, nomeado director da Agencia Estatal de Investigación. E os académicos Minia Manteiga, Ángel Carracedo e Senén Barro foron elexidos expertos no Consello Asesor de I+G+I da Xunta de Galicia. No pasado ano ingresaron na Academia Jesús Doval Gandoy como académico numerario na sección de Ciencias Técnicas. Otilia Mo Romero ingresou como académica correspondente na sección de Química e Xeoloxía. E David Chipperfield ingresou como académico correspondente na sección de Ciencias Técnicas. Tivemos que lamentar o pasamento de académico numerario José Antonio Redondo López, acontecido o 28 de xuño. José Antonio pertencía á sección de Ciencias Económicas e Sociais. E tamén o pasamento do académico correspondente Juan Ramón San Martín Losada o 3 de novembro, na sección de Ciencias Técnicas. Premios e medallas da Academia. O 22 de xaneiro entregáronse os premios RAC, Universidade Intercontinental da Empresa, que recoñecen la trayectoria científica de investigadoras e investigadores xoves. O premio de Ciencias Básicas recaeu en Beatriz Peláez García, de OSCICUS, da Universidade de Santiago,. Os accesit foron para Susana Ladra González, da Facultade de Informática da Universidade da Coruña, e para Iria Gómez Touriño, do CIMUS da Universidade de Santiago. O premio de Ciencias Técnicas correspondeu a Belén Ribeiro Rodríguez, do CINTEX da Universidade de Vigo, e o accésit foi para Sara González García, do CRETUS da Universidade de Santiago. E o premio de Ciencias Sociais para Cristina Gómez Román, do CRETUS da Universidade de Santiago, e o accésit para Ariadna Monge Amor, da Facultade de Humanidades e Documentación da Universidade da Coruña. O 2 de febreiro entregáronse os premios de investigación Fundación Barrié RAG. O premio de Ciencias Básicas correspondeu ao traballo presentado por Miguel Ángel Correa do CIMBIO da Universidade de Vigo. Entregáronse tamén dos accésit, un para Aswin Budhu do CIMUS da Universidade de Santiago e outro accésit foi para o traballo de Fernando Fernández Tojo da Facultade de Matemáticas da Universidade de Santiago. El premio de Ciencias Técnicas recaeu no traballo presentado por Víctor Zapatero do Vigo Quantum Communication Center e Atlantic da Universidade de Vigo. E o accésit foi para Antía Fernández San Román do Cintex da Universidade de Vigo. E o premio de Ciencias Sociais correspondeu ao traballo presentado por Milagros Vivel e colaboradores da Facultade de Ciencias Económicas e Empresariais da Universidade de Santiago e o accésit para o traballo presentado por Santiago Lago Peñas do CISPAC da Universidade de Santiago. O 11 de xuño tivo lugar o acto de entrega dos premios de transferencia de tecnoloxía en Galicia, patrocinados por a Xunta de Galicia a través de GAIL. O premio Francisco Guitián Ojea, que recoñece o mellor traballo de investigación aplicada, foi para Carlos García e colaboradores do grupo I+D Farma da Universidade de Santiago polo traballo titulado Produción sostible de materiais porosos estériles para aplicacións biomédicas. E o premio Fernando Calvet Prats, que recoñece a transferencia de tecnoloxía promovido por un grupo de investigación, foi para Miguel López Pérez do CIMUS da Universidade de Santiago en colaboración coa empresa Gacela Biotech. Nese mismo acto entregáronse o premio RAG de Divulgación Científica, que recaeu en Galiciencia e foi recollido polo seu director Javier Taibo Gallego. Tamén nese mismo acto, tamén patrocinado por GAIL, entregáronse os premios de xornalismo científico Celia Brañas. Tanto o premio como o accésit recaeron en dúas xornalistas, Lucía Cancela e Uxía Rodríguez, polos seus traballos publicados no suplemento de La Voz de la Salud na Voz de Galicia. O Día da Ciencia en Galicia, 8 de outubro, entregáronse as medallas de investigación da Real Academia Galega de Ciencias que recoñecen a traxectoria consolidada de investigación nas diferentes seccións da Academia. A medalla Ángeles Alvariño correspondeu a Francisco Javier Blanco, investigador do INIVIC e CICA da Universidade da Coruña. A medalla Isidro Parga Pondal correspondeu a Juan María Pou, da Escola de Enxeñería Industrial da Universidade de Vigo. La medalla Antonio Casares Rodríguez foi para María del Carmen Veiga Barbazán, da Facultade de Ciencias da Universidade da Coruña. La medalla Domingo García Sabell para Laura Carballo Piñeiro, da Facultade de Ciencias Xurídicas e do Traballo da Universidade de Vigo. E a medalla Enrique Vidal Abascal para Nieves Rodríguez Brisaboa, da Facultade de Informática da Universidade da Coruña. Ciclos de conferencias e outras actividades realizadas na Academia. Durante o mes de xuño tivo lugar o ciclo Avances en Ciencia e Tecnoloxía titulado Velando por la nosa relación co mar, o mares dannos vida, patrocinado pola Deputación da Coruña e coordinado por Fiz Fernández Pérez e por Miguel Gil Couto do Instituto de Investigacións Mariñas. O 30 de setembro tivo lugar a xornada no Consello de Cultura Galega, Patrocinado por dita institución e coordinada pola vicepresidenta da Academia, que leva por título O marisqueo en Galicia, tradición, ciencia e desenvolvemento económico. Durante o mes de novembro celebrouse a xornada Luisa Sorei, patrocinada pola Diputación de Lugo, que leva por título O sector forestal galego, retos, fortalezas e debilidades, o papel das frondosas. Foi coordinado por Antonio Rigueiro Rodríguez. Ao longo do ano tivo lugar a primeira edición da actividade titulada Os Martes da Academia, que consta dunha serie de conferencias de divulgación científica impartidas por as académicas e académicos. Esta actividade estivo coordinada tamén por la vicepresidenta da Academia. Ao longo do mes de febreiro, a exposición dedicada ao matemático de Bermés, José Rodríguez, trasladouse á Casa de Galicia en Madrid. Esta exposición está patrocinada por la Xunta de Galicia en colaboración con Consello de Cultura Galega. O 18 deste mes, tamén na Casa de Galicia en Madrid, profesor Francisco Díaz Fierros impartió a conferencia titulada José Rodríguez González, un alento renovador da ciencia galega. Esta exposición, tamén baixo o patrocinio da Xunta de Galicia, trasladouse ao Parlamento Europeo durante el mes de marzo. O 5 de febreiro, a Academia tivo o placer de que a presidenta da Fundación Barrié, aquí presente, doña Pilar Romero Vázquez Gulías, asinara no libro de honra da Academia en recoñecemento pola súa contribución en xeral coas actividades da Academia. O presidente da Academia reunióse institucionalmente con la presidenta da Real Academia de Ciencias Exactas, Físicas e Naturales de España, dona Ana María Crespo, e tamén con o presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo, con o obxectivo de establecer nexos de colaboración para futuras actividades. Paso a resumir algunhas actividades para homenaxear ao científico galego do ano 2025, Fernando Calvete Prats. O 31 de marzo celebrouse unha xornada no Ateneo de Santiago de Compostela na que o profesor Manuel Freire Rama impartiu unha conferencia titulada Fernando Calvet, pioneiro da bioquímica e promotor da biotecnoloxía en Galicia. Despois desta conferencia houbo un animado debate tamén. O 3 de outubro, na Facultade de Química da Universidade de Santiago, tivo lugar a presentación do libro dedicado a Fernando Calvet, titulado Fernando Calvet y Prats, modernizador da química e promotor da industria farmacéutica en Galicia, patrocinado polo Consello de Cultura Galega. 8 de outubro celebrouse o Día da Ciencia en Galicia en el Salón Nobre do Pazo de Fonseca, no que neste acto, ademais da entrega das medallas de investigación, o profesor Freire Rama impartiou unha conferencia facendo unha lembranza do papel de Fernando Calvet na biotecnoloxía de Galicia. O 13 de outubro, no Parque das Ciencias de Santiago de Compostela, tivo lugar o descubrimento da placa, a placa dedicada a Fernando Calvet, patrocinado polo Concello de Santiago. O 28 de outubro houbo unha xornada en Consello de Cultura Galega con dúas mesas de relatorios. Unha dedicada a falar do contexto histórico de Fernando Calvet e outra mesa de relatorio para falar do papel de Fernando Calvet no impulso da biotecnoloxía en Galicia. Nestas mesas de relatorios interviron tanto investigadores como historiadores, representantes de diferentes fundacións e tamén representantes da empresa como a empresa como es la Cendal. En setembro e novembro proyectouse o film Os Fillos do Sol da Televisión de Galicia tanto en na Facultade de Química da Universidade de Santiago como na Facultade de Ciencias de la Universidade de La Coruña. Nesta película, neste filme, explícase moi ben a orixe, a contribución de Fernando Calvet na orixe do Grupo Zeltia, que, como todos sabedes, é o xerme do actual Grupo Cendal. E para finalizar, la Academia publicou o Anuario da Ciencia en Galicia, patrocinado pola Fundación Barrié e tamén pola Xunta de Galicia, o Consello de Cultura, co patrocinio do Consello de Cultura Galega, editouse el libro que antes mencionei, Fernando Calvet y Prats, modernizador da química e promotor da industria farmacéutica, e patrocinado pola Diputación da Coruña, publicouse un resumo das conferencias impartidas no ciclo de avances en ciencia e tecnoloxía. E nada máis, moitas gracias. Moitas grazas, profesora Estévez. Ten agora a palabra o profesor Manuel Arturo López Quintela, que presentará directamente dende Corea, sin escalas. <laughs> Nos presentará unha lección magistral sobre as nanoestructuras dos átomos, a revolución silenciosa da catálise. E agradecemos moitísimo o esforzo que fixo en chegar a tempo, porque foi algo moi difícil. É que cos avións e todo eso, viña de Corea, perdemos enlaces, en fin, ao final chegou hoxe. Tamén. Despois de non sei cantas horas de viaxe. Corea non é cerca. No. Sí. Sí, pero no deja. Es como si no lo reconociera. Espera, aquí. Ahí, no. Sí, pero es que no lo tenemos ahí. Está como bloqueado. Bueno. Mira. María Maya. Chica. Exacto. Cristina. Iria. Pero é que despois hai do Accésit hai outra muller, catro mulleres. Ok. Tremendo esto. Buenas tardes a todos, autoridades y demás público. Me corresponde a mí este año a la sección pues, dar una charla acerca de la nanotecnología. Lo he titulado De la nanoestructura al átomo, la revolución silenciosa de la catálisis. La catálisis es un campo tan extenso porque abarca, pues, de cosas relacionadas con la energía y transición energética, procesos impulsados por energía solar, medio ambiente y sostenibilidad, química avanzada, frontera, de la frontera científica y, evidentemente, cualquier avance en cualquiera de estos campos de aquí, pues puede significar económicamente una transformación, pues, importante, no solamente a nivel local, sino a nivel mundial. Me voy a referir fundamentalmente en esta charla un poco a los avances últimos que hay respecto de la catálisis en este campo hasta el final, ¿no? Para entender qué es la catálisis, pues podemos entender que para pasar de aquí de unos reactivos a los productos, pues normalmente tenemos que escalar montañas, como vemos aquí, pero el catalizador lo que hace, pues es, esta es la ruta sin catalizadores, y cuando cogemos un catalizador, pues veis que es muchísimo más fácil. Eso significa más fácil, pues reducción en términos económicos, porque se hace mucho, no se necesita tanta energía para llegar a los productos, ¿no? En términos un poco más en profundidad, pues veis aquí que este es el catalizador. El catalizador tiene que atraer a uno de los reactivos, atrae también al otro, ¿sí? Entonces junta los dos reactivos y luego tiene que dejar salir a los productos para afuera. Entonces el catalizador tiene que tener una fuerza intermedia, que es el principio de Sabatier, ni muy fuerte, si lo hace muy fuerte, pues entonces no deja soltar los productos, y si es muy débil, pues no lo activa. Y eso lo que hace es que, por eso, por ejemplo, cuando encontramos aquí en la tabla periódica y os desplazáis de izquierda a derecha, pues aquí la interacción es muy débil, va avanzando la interacción, aquí se hace muy fuerte, se hace fuerte, y si seguimos avanzando se hace demasiado fuerte. Entonces, por eso, aquí veis la actividad catalítica, pues, es más grande en esta zona intermedia, que es en la zona donde tenemos los materiales que son los más caros, que son los más activos, como rutenio, níquel, paladio, platina, etcétera, ¿no? Este principio de Sabatier veremos que es muy interesante porque nos va a describir las propiedades cuando avanzamos en el tamaño. Si queremos pensar en la introducción de la nanotecnología, pues en catálisis, como en otras ciencias, pero aquí vamos, en aspectos catalíticos, pues por debajo de, cuando tenemos un material por debajo del orden de 100 nanómetros, 200 nanómetros, entramos en lo que se dice la nanotecnología. En esta nanotecnología, al disminuir el tamaño, pues la relación superficie-volumen aumenta al disminuir el tamaño, y eso aumenta las propiedades catalíticas, ¿no? Una de las aplicaciones. Big lumps of aluminium are not very reactive. But Algo de aluminio es poco reactivo. Sin embargo, una partícula de aluminio are so reactive they can be used in rocket fuel. Es tan reactivo que sirve de propelente para un cohete, ¿no? Es decir, eso es lo que pasa cuando tenemos un material que es muy oxidable y tiene una gran energía de oxidación, ¿sí? Por ejemplo el aluminio, otros elementos que son parecidos a ellos. Eso lo que hace es desprender, cuando reducimos el tamaño de la partícula, se desprende mucha energía en muy poquito tiempo. Ya veis que el aluminio, que es algo que sí se oxida muy poco, pero la energía que desprende es muy pequeña, al pasar a nanopartículas, pues puede servir para otra propiedad o para otras aplicaciones tan interesantes. Pasamos a un material que es noble, que entonces no se oxida, entonces no tiene esas propiedades, y lo que pasa es que al disminuir el tamaño, lo que se hace es, pues como solamente los átomos de la superficie son los que interaccionan con las moléculas para hacer la reacción, toda esta parte de aquí en medio pues, se pierde. Con lo cual, al reducir el tamaño, se puede eliminar mucha parte del material que no hace nada, con lo cual los materiales nobles, platino, etcétera, que son muy caros, se reduce el coste de ese catalizador. Entonces, eso ya es una de las ventajas introducidas por el hecho de disminuir el tamaño. Pero podemos seguir disminuyendo de tamaño todo lo que queramos. Eso es algo que vamos a seguir en esta charla que os acabo de proponer. Cuando seguimos el tamaño, pues una de las relaciones, por ejemplo, con paladio, que es un metal noble, pues vemos que por aquí, partículas mayores que 10, 14 nanómetros, pues la reacción es más o menos casi constante, el intrínseco, ¿no? Sin embargo, llegamos aquí, aumenta mucho y luego decrece. Esos tamaños es del orden de 4 o 5 nanómetros, ¿no? Entonces, eso quiere decir que por debajo de estos tamaños, de 5 o 6 nanómetros, el material cambia las propiedades físico-químicas. ¿Y qué pasa? Pues un material, por ejemplo, el oro, que es noble, y por lo tanto es muy inerte y no es catalítico, sin embargo, cuando entra de nuevo en esos tamaños, se convierte en catalítico. Fijaos, aquí alrededor de 3 o 4 nanómetros se convierte en catalítico. De nuevo, porque cambian las propiedades de ese material. Con muchas reacciones pasa lo mismo, que por alrededor de 2 o 3 nanómetros es donde las reacciones, ese material es más activo. ¿Por qué? Bueno, pues, ¿por qué lo vemos aquí? Este es el platino. El platino hay que soportarlo sobre un material, ¿m? Y entonces cuando, esta es la interacción de, por ejemplo, el platino con el óxido de cerio, cuando vamos disminuyendo el tamaño de la partícula, van pasando más electrones del platino al sustrato. Y eso hace que el platino, que no cede electrones, no quiere ceder electrones, los toma del material y la interacción, aumenta la interacción con Con los reactivos, ¿no? Entonces, eso quiere decir, de nuevo aquí el principio de Sabatier, si le ponemos un sustrato que le quite muchos electrones, aumenta mucho la interacción, si aumentamos el tamaño, disminuye la interacción, por tanto, un tamaño óptimo de nuevo que hace que esa interacción sea la adecuada para esa reacción determinada. Y eso es lo que pasa, pues, con estos materiales del orden de 3, 4 nanómetros, ¿no? Bien, estamos entonces aquí, decimos que cuando llegamos aquí al orden de 3, 4 nanómetros, que son del orden de 250 átomos, entonces ahí aumenta mucho la actividad, el catalizador se hace muy eficiente, y otros materiales que no son catalíticos a tamaños mayores se hacen catalíticos en ese tamaño, ¿no? Aquí hay algo interesante que es que, qué pasa con los metales de esos tamaños de 3 nanómetros, y hay una catálisis que llaman por los electrones calientes. Cuando tenemos un metal, pues los electrones que están en la superficie forman como ondas, y esas ondas se pueden excitar, pero cuando tenemos una partícula pequeña, esas ondas están confinadas y eso absorben energía. Eso hace que partículas, por ejemplo, de oro, plata o cobre, absorban a distintas longitudes de onda, y eso no lo hemos inventado nosotros, lo inventaron ya los alquimistas cuando hacían las vidrieras de las catedrales, porque combinando nanopartículas de plata, oro y cobre, ¿cómo hacían nanopartículas? Le ponían una sal de oro de cobre en ese, mientras estaban enfriando el cristal, y eso quedaban ahí embutidas, y no sabían, pero obtenían esas nanopartículas que tenían distintos colores, combinando o bien concentraciones o bien distintos materiales, pues obtenían todos esos materiales, todos esos colores que veis ahí. Se pueden hacer también colores variando las estructuras de las nanopartículas, y aquí veis los colores diferentes, y uno de los que mejor controlan esta forma de tamaño es el Luis Liz, que es también miembro de esta academia, y bueno, tengo el gran honor de haber sido su director de tesis, ¿no? Pues bien, ¿qué pasa con esos catalizadores? Pues cuando tenemos esos catalizadores del orden de 2 a 3 nanómetros, entonces sucede lo siguiente, ahí pasa lo siguiente. Imaginaros aquí que tenemos, estos son datos de nuestro laboratorio ya hace más de 26 años que tenemos aquí, ahí hacíamos partículas desde 6 nanómetros para abajo, y veíamos aquí que esto es la banda de absorción, es decir, el color, y esta banda aumenta el tamaño a medida que vamos aumentando la dispersión, a medida que bajamos el tamaño del material, ¿no? Cuando hacemos una representación de cómo varía ese tamaño, en función del cómo varía esa absorción en función del tamaño, esto es una línea recta que se predice cuando el electrón lo empezamos a confinar, empieza a chocar contra la superficie, y entonces al reducirle el tamaño, pues choca más frecuentemente y eso hace reducir este tiempo, ¿no? Sin embargo, al bajar aquí y bajar de 2,5 nanómetros para abajo, esto se desvía. Y eso es debido a que en lugar del electrón, al excitarse con luz, emitir luz, en lugar de eso, pues desaparece. ¿Cómo desaparece? Pues las partículas están rodeadas de algo que los protege orgánico, y lo que hace es que esos electrones se van al componente orgánico y pueden interaccionar con ellos ahí. Eso es lo que aquí no, en los años 2000, pues, no había mucha bibliografía sobre eso, pero este electrón se va, como veis aquí, a las moléculas, y eso es lo que se llama hoy, pues, la catálisis por plasmones, y se desactiva el plasmón debido a que se utiliza para catalizar la reacción, ¿no? Vemos una aplicación ya de esto para, por ejemplo, un catalizador que es, por ejemplo, el platino, que lo que hace es que elimina el CO con el oxígeno en medio para formar CO2. Sin embargo, se envenena enseguida porque el platino con el CO se absorbe demasiado y no deja salir el producto. Pues bueno, cuando nosotros hacemos aquí, lo iluminamos con luz, entonces esa luz hace provocar que este electrón pase para la molécula y hace entonces la elimina, esto va a un electrón, un orbital que es antienlazante, entonces desprende el CO2 del medio y por lo tanto elimina la posibilidad de ese envenenamiento que hay ahí, ¿no? Esto sucede solamente con partículas de 2 o 3 nanómetros porque el electrón tiene que pasar desde el metal al ligando y solamente puede pasar por un efecto túnel sin superar la barrera energética, y eso requiere distancias muy pequeñitas, ¿no? Bueno, ¿qué pasa por debajo de estos tamaños, del orden de 2 o 3 nanómetros? De 1,5 nanómetros, del orden de 150 átomos. Cuando llegamos aquí a este punto, entonces el metal tiene los electrones que pueden estar moverse por todo el metal. Cuando llegamos aquí, esos metales, esos niveles energéticos se empiezan a separar. Se empiezan a separar, los electrones se empiezan a confinar, y eso pasa igual que en el átomo. Los átomos no son conductores, o las moléculas son conductoras, porque tienen los electrones localizados en distintos niveles energéticos. Pues eso pasa aquí cuando nosotros pasamos por debajo de 150 átomos, ¿no? De 150 átomos. Se separan esos niveles energéticos, ¿no? Y entramos en lo que se llaman los nanoclústeres, que son, pues, entidades con menores del orden de 1,5 nanómetros, ¿no? Y eso se llama hoy, pues, nanoclústeres metálicos de átomos muy precisos, ¿no? Antes de seguir adelante, pues quería comentaros que para hacer las nanopartículas, pues se requiere que le pongamos algo que impide el crecimiento. Cuando tenemos una sal cualquiera y queremos hacer de una sal de plata, la reducimos para formar un material, pues entonces al principio, esto es la energía frente al tamaño del material, al principio le es difícil, esto es una montañita que tiene que subir, por lo tanto, antes de subir cualquier material hasta ahí, pues se baja por aquí y vuelve otra vez para abajo. Pero al llegar aquí arriba, entonces empieza a bajar por aquí, quiere decir que al aumentar el tamaño baja la energía y el sistema se rueda, quiere decir que puede ir aumentando el tamaño continuamente hasta llegar a tamaños macroscópicos. Para hacer una nanopartícula, entonces tenemos que ponerle algo que impida que siga aumentando, y esos son unos ligandos orgánicos que se unen fuertemente al material y eso impide que el material siga aumentando. Pues eso mismo es lo que se hace para hacer estos nanoclústeres, es poner algo que le impida que siga creciendo. De esa forma, pues se pueden hacer materiales, por ejemplo, que tienen 21 átomos, o 25, o 28, 38, etcétera, y por eso se dice aquí nanoclústeres de átomos precisos. Eso no significa que el que lo hace sea muy preciso en hacer eso. Eso viene dictado por el propio material. Si queremos representar esto, hacer algún modelo muy sencillo, pues podemos hacer como si fuera un átomo. Es decir, aunque sea una partícula de 100 átomos, puedo imaginarme que eso sea un solo átomo, con algo en el medio que sea una carga positiva y unos electrones estén afuera de eso. Si se resuelve eso, aparecen unos niveles energéticos igual que en el átomo, y entonces se van llenando. Y fijaros, cuando se llenan unos niveles energéticos se hace un material noble. En la tabla periódica empezamos con hidrógeno, que tiene un solo electrón, pasamos al helio, que tiene dos electrones, y eso es muy estable. Pues esto pasa lo mismo cuando llegamos a este número de átomos, de electrones, que es el número de átomos para el sistema que tiene un solo electrón, estos con 8 átomos, 18, 20, 24, el sistema es estable. Y por eso no aparecen estos tamaños, pues, tan precisos, ¿no? Sin embargo, hay algo aquí que no encaja, y es que esto es lo que predice la teoría de nucleación y crecimiento del material. Al llegar a 1,5, antes de llegar a 1,5 nanómetros debería de bajar para abajo, debería de disolverse de nuevo el sistema. Sin embargo, sabemos que esos clústeres son estables porque los obtenemos. Entonces, eso quiere decir que debemos tener unos mínimos de energía correspondiente a esos clústeres que son más estables, ¿no? Bien, estos poseen estructuras, pues, geométricas y electrónicas adecuadas, que tienen en muchos casos, pues, actividades catalíticas superiores a las nanopartículas que veíamos aquí, que podían tener, pues, propiedades muy grandes. Un ejemplo de aplicación es, he hecho algunos ejemplos de nuestro laboratorio, por ejemplo, con 20 átomos, que es fácil, se puede usar como simplemente por iluminación de luz visible, eliminar contaminantes. Veis aquí, este es un blanco en el cual no hay esos clústeres, y aquí con los clústeres, si veis que una radiación visible de un vatio, que una luz visible, pues al cabo de un tiempo desaparece ese contaminante. Se puede depositar encima de un vidrio, veis aquí no hay nada depositado de clústeres, aquí está el colorante orgánico, se ilumina y desaparece. Y eso puede, pues, servir para que sean los cristales, pues sean autolimpiantes, no haga falta, pues, el tener que ir a limpiarlos directamente, ¿no? Puede servir también como sensores, por ejemplo, el cobre 13, pues, es sensible, por ejemplo, al plomo, entonces puede detectar que hay plomo en un sitio, pero aparte de eso también lo puede eliminar, se puede iluminar con luz y lo elimina. Aquí veis el sistema, el blanco que no está aquí, y aquí está eliminado, está precipitado el material, porque puede ser sensible también para eliminar esos contaminantes. Estamos aquí en esta región de nanoclústeres, que estamos alrededor de entre 150 y 10 átomos, pero entramos aquí de nuevo en otra región que es por debajo de 10 átomos, que se llaman, pues, nanoclústeres de muy bajos números de átomos, o de número de núcleos, que son por debajo de 10 átomos, ¿no? ¿Qué pasa con esos materiales? Que para hacerlos Es más difícil que en otro caso. Ahora voy a explicaros por qué es más difícil, pero en este caso lo que podemos hacer es controlar la cinética de la reacción de forma adecuada, de forma que llevamos los reactivos directamente a estos valles que tenemos aquí. De esta forma, podemos hacer clústeres de 2 átomos, de 3 átomos, de 5 átomos, y voy a explicar dentro de un momento cuáles son las propiedades de estos clústeres tan pequeñitos. El de 2 átomos no reacciona con nadie, es como si fuera un sistema igual que el helio, que tiene dos electrones en la misma capa y por lo tanto es muy inerte, no funciona con nada. El de 3 átomos empieza a interaccionar un poco con anillos aromáticos. Y esto es curioso porque, por ejemplo, es capaz de intercalarse en el ADN y esa intercalación tiene una constante que es 3 veces la de disociación más grande, menor que los intercaladores clásicos, y eso es interesante porque esto dice que una vez que se intercala tarda bastante tiempo y deja ahí intercalado. Por lo tanto, eso lo que hace es lo siguiente. Sabemos que el ADN está muy compactado para protegerse, con la cromatina, ¿Y qué pasa cuando tenemos un anticancerígeno que funciona a través del ADN? Pues que necesita que se descompacte. Eso solamente sucede cuando la célula se replica. Hay un poquito de tiempo, una ventana de tiempo, en la cual entra el anticancerígeno. Pero claro, tiene que salir enseguida porque enseguida se cierra. Pues bien, si ponemos un clúster de plata 3 ahí dentro, entra al tiempo que entra también el anticancerígeno, pero como se entra dentro, el sistema, al ADN, lo hace más como una varilla. Y entonces tarda más tiempo en salir, entonces tiene más tiempo el anticancerígeno de entrar. Y eso tenemos aquí resultados ya con ratones, los cuales se han inyectado, ratones, o sea, un cáncer en el pulmón, y ya veis aquí que con el cisplatino, que es el actual anticancerígeno, pues tenemos aquí, esto es los que sobreviven, el cáncer que sobrevive, el cáncer que sigue manteniéndose, y le veremos el cáncer de plata 3 y fijaros que disminuye mucho. E incluso en los que están en los nódulos que están cerca, pues también desaparece. Veis aquí que con el cisplatino más los clústeres desaparece el tumor. Una aplicación interesante de ese clúster de plata 3. ¿Qué pasa si subimos un poquito más el número de átomos? Pasamos a 2 átomos más, 5 átomos. Pues ese sistema lo que hace es oxidar con el oxígeno en medio los tioles, ¿no? A este tipo de... Esto hace lo mismo, este plata 5, hace lo mismo que las sulfidril-oxidasas que tenemos en nuestro organismo, que también hacen esta reacción. Y los niveles de catalíticos son muy parecidos, por eso se pueden llamar nanoenzimas, ¿no? Hace bastante tiempo que descubrimos que alrededor de plata 5, pues tenía el oro 5, pues tenía esas características, pero de aquellas no podíamos tener niveles tan altos de concentración, no producíamos, ahora los producimos más altos, y en este caso, por ejemplo, el plata 5, pues lo que hace es que con el oxígeno, pues es capaz de oxidar totalmente los azufres a sulfato. Y eso es muy interesante para eliminar el azufre de los diéseles, lo que se llama la desulfurización de los aceites que se utilizan para obtener las gasolinas. Es un proceso muy complicado, primero se reduce, luego se oxida a muy altas temperaturas, esto lo hace temperatura ambiente y casi en un instante. Algo más interesante es que, esto fue descubierto un poquito por casualidad, pues cuando la concentración es muy pequeñita, solamente oxida, por ejemplo, el nanomolar, solamente oxida muy poco, igual que las enzimas de nuestro organismo, pero cuando el sistema se encuentra frente al agua oxigenada o con radicales, entonces esto lo oxida totalmente. Y eso es muy interesante porque se puede aplicar para ir directamente a las células cancerígenas, porque al nivel de nanomolar, el sistema en las células que son normales, con el oxígeno no le hace absolutamente nada, es igual que las enzimas normales. Pero cuando detecta que hay un sitio por el organismo, que hay un sitio donde hay una cantidad de radicales, pues entonces ahí oxida, aumenta la capacidad catalítica del sistema a oxidarlo y elimina esos cánceres. Bueno, esto se hizo una spin-off hace unos 5 años con gente que está involucrada más en el cáncer y se descubrió un poco el mecanismo de este sistema. Es uno de los primeros sistemas, o que creo que pensamos que es el único, en el cual no funciona el sistema directamente, sino que es un catalizador, igual que los enzimas, el organismo cataliza que lo que hay en el organismo sea lo que active y elimine los cánceres, ¿no? Bueno, de nuevo aquí pasa lo mismo, es decir, al ir aumentando, este no era activo, al ir aumentando el tamaño, va aumentando la actividad, Y si seguimos más, aumenta demasiado fuerte. Por lo tanto, es el mismo principio que antes. El de 5 átomos está en el medio y es como si fuera un gas, ese metal noble que también anteriormente hablábamos de que tenía propiedades catalíticas e activas. Bueno, una cosa interesante de aquí es que el método normal que se utilizan para hacer los clústeres más grandes, que era ponerles un ligando que se unía, que tiene azufres, pues aquí no le hace nada. A esto no le hace nada porque no se une. Y a este, pues lo que hace es que este sistema lo destruye. Entonces, por eso ese método no sirve para hacer estos clústeres, por eso hay tan poca gente que esté haciendo clústeres en estos tamaños tan pequeñitos. Hay gente que los hace, pero alto vacío y con cantidades muy pequeñas, pero a nivel químico, pues muy poca gente, ¿no? Plata 5, pues es para mí uno de los descubrimientos más interesantes, porque tiene propiedades, tiene los átomos diferentes, con diferentes cargas para que pueda traer positivos y negativos, es muy estable, ¿eh? Y bueno, como ejemplo de eso, de la capacidad que se tiene ahora de hacer esos clústeres, pues son todos de 5 átomos en este caso, y se puede ver aquí, esto es un microscopio de fuerzas atómicas, donde se ve que el tamaño de todos ellos es de 210 picómetros o 0,2 nanómetros o 2,1 angstroms, ¿no? Y se puede ver aquí también, esto es una técnica de rayos X donde solamente si todos son exactamente iguales se puede dar esta interferencia constructiva y de nuevo se obtiene, pues, un tamaño de 2,1 angstroms, que quiere decir que estos son clústeres depositados encima de oro 111, y estos, en lugar de estar tridimensionales, están solamente bidimensionales. Forman unos ensamblajes aquí que si se quisiera aumentar la temperatura se formarían unas bandas 2D de metales que en un momento vamos a ver para qué pueden servir. Bueno, vamos a saltar esto aquí porque si no hacemos salto y ya, bueno, me quedan dos o tres transparencias nada más. Es interesante porque se predice teóricamente que si nosotros tenemos un clúster de estos pequeñitos, por ejemplo de 5 átomos, y le vamos poniendo otro átomo diferente, pues fijaros que de nuevo, para el mismo clúster, pero poniendo un átomo diferente, de nuevo aquí un máximo, es decir, que de nuevo se puede cumplir el principio de Sabatier, que este es el más adecuado para esa reacción que tenemos ahí, ¿no? Y se ha ido bajando, bajando, y en los últimos años pues, se ha empezado a hacer catálisis con un solo átomo. Es decir, se pone un solo átomo aquí. Esto es muy sencillo, es una forma muy sencilla de hacerlo, pues se pone una disolución muy diluida encima de un sustrato, esos átomos, esos iones están muy dispersos, se reduce y ya quedan ahí, ¿no? En principio es fácil, pero tiene sus fácil de hacer, y es que el átomo no es el que juega el papel más principal, sino el sustrato, porque un átomo solo puede atraer a un reactivo, el otro donde está. Entonces necesita el sustrato muchas veces es más importante que el átomo. Pero otra cosa es la estabilidad, porque el átomo tan pronto se aumenta un poco la temperatura, empieza a ir, se juntan con otros átomos y vuelve a clústeres o partículas. Hay una de las cosas que es que normalmente se ven unos átomos por ahí en el microscopio, pero eso no quiere decir que haya en otros sitios clústeres que también pueden ser los que sean responsables de eso. Es decir, que tiene todavía sus dificultades, ¿no? Y, por último, también se han estudiado como catalizadores sistemas bidimensionales, en lugar de ser solamente tridimensionales y bidimensionales, pues uno de ellos es el grafeno, que es muy conocido ya por ahí, o por ejemplo, todos estos que veis por aquí, que son materiales orgánicos también bidimensionales, ¿no? Bueno, en esta escala de tamaños que hemos empezado ahí, podemos así resumir en grandes rasgos estos tres tamaños, tamaños alrededor de 3 nanómetros, tamaños por debajo que no son metales en el sentido común de que los electrones estén libres, sino que están aquí, están confinados como si fueran moléculas, y vamos bajando, y la combinación de todos estos que tenemos aquí, más lo que tenemos ahí de sistemas bidimensionales, si eso le sumamos que las catálisis podemos hacerla con termocatálisis, con calor, con luz, con electrones y con otro tipo, si eso le sumamos aparte de eso, que podemos hacerlo con átomos diferentes, que podemos tener diferentes tipos de sustratos y que le podemos incluso hacer vacantes ahí, aquí las posibilidades de combinación son muchísimas. Alguno podría decir, bueno, cogemos la inteligencia artificial, le metemos ahí, lo resuelve todo. No, la inteligencia artificial necesita una base de datos buena, y aquí tenemos muy poquitos datos. Hasta que no tengamos datos bastante importantes, la inteligencia artificial aquí no puede hacer nada. Y bueno, esto es la idea, es decir, que hay mucha gente trabajando en catálisis con muchas cosas, pero claro, el Adaptar cuál es el saber, cuál es esa combinación de parámetros que sea el mejor para, por ejemplo, hacer hidrógeno verde o hacer la fotosíntesis artificial o agua, aire limpios, etcétera, pues podemos darlo puede ser una serendipity, ¿no?, el encontrarlo, pero hacerlo tardará mucho tiempo. De todas formas, es claro que la catálisis, cuando encuentre un nicho importante, que encuentre un catalizador que sea muy eficiente y muy barato, rompe la economía, porque ahí empieza a dispararse. Imaginemos que sea la producción de amoníaco, o de hidrógeno, o la producción de hidrógeno, etcétera, eso dispara todo y entonces la economía va a marchar a través de eso de ahí. Entonces, por eso le llamo un poco la revolución silenciosa, porque de momento está en silencio, porque no hay ese gran boom de ahí, pero en cualquier momento pues podría saltar. Muchas gracias. Muy bien. Moitísimas gracias, profesor López Quintela. E, de novo, moitísimas gracias polo esforzo específico que levou chegar a presentar isto hoxe aquí. Bueno, comezamos agora a segunda parte do acto, que é a entrega dos premios de investigación Fundación Barrié RAC. Vamos a organizalo por ámbitos. En cada un dos ámbitos haberá un membro do xurado que vai a dar as razóns polas cales se concederon estes premios. Indicar que foi moi difícil para o xurado esta escolla, porque o número de candidaturas foi enorme, máis de 140 candidaturas, e ao final resultan en un número moi pequeno de premiados. Como di outro, están todos os que son, pero non están todos os que están. Por lo tanto, vamos a comezar pola parte de ciencias básicas. Ten a palabra o profesor Cid Fernández. Boas tardes, donas e cabaleiros. O Premio de Ciencias Básicas foi concedido ao artigo CX43 como potenciador terapéutico nova diana para sensibilizar tumores con mutacións en BRAF aos inhibidores BRAF-MEK mediante inhibición da reparación do ADN. Neste traballo enmarcado no desenvolvemento de terapias avanzadas contra o cancro, identificouse unha nova diana terapéutica, a CX43, para o tratamento de diferentes tipos de cancro, entre eles melanoma, cancro de mama e cancro colorectal, caracterizados por presentar mutacións na quinase BRAF, favorecendo a proliferación e resistencia e a morte celular. Estas mutacións están presentes aproximadamente no 8% dos tumores humanos. Ademais, desenvolveuse unha estrategia terapéutica innovadora baseada en RNA mensaxeiro encapsulado en nanovesículas modificadas xenéticamente que permiten transportar e restaurar a función da diana sin inducir toxicidade adicional en modelos preclínicos, tanto in vitro como in vivo, demostrando que CX43 incrementa a eficacia terapéutica e prevén a aparición de resistencia ao tratamento en máis dun 70% dos casos. O traballo foi publicado no ano 2025 en Nature Communications, revista científica multidisciplinar considerada unha das revistas máis prestixiosas no ámbito das ciencias experimentais, cun factor de impacto de 15,7 e unha puntuación de influencia do artigo de 5,6. A revista está clasificada no primeiro decil nas súas principais categorías temáticas e reflicte o seu elevado impacto científico internacional. Os resultados publicados tiveron tamén un amplo impacto en prensa e outros medios de comunicación e foron difundidos en formato de ciencia abierta, contribuindo á súa divulgación e accesibilidade á sociedade. O traballo foi liderado por a doutora María Dolores Mayán do grupo CELCOM no Centro de Investigacións en Nanomateriales e Biomedicina do CIMBIO da Universidade de Vigo. Foi desenvolvido maioritariamente en Galicia, participando investigadores non só do propio CIMBIO, sino tamén do INIVIC e do CITIC da Coruña e do CIMUS, IDIS, CHUS e na Universidade de Santiago. Ademais, colaboraron outros grupos de investigación nacionais e internacionais. Parabéns. O premio ACEXI en Ciencias Básicas otorgouse o artigo Polímero orgánico poroso baseado en hexaazotrifelinelo enlazado por poliimida con múltiples centros redox activos como cátodo orgánico de alta capacidade para baterías de ión litio. O traballo constitúe un avance notable no desenvolvemento dos cátodos orgánicos de alta capacidade para baterías de ión litio, nun contexto no que a transición enerxética demanda solucións máis éticas, sustentables e alleas á dependencia de metais críticos cuya extracción implica graves impactos sociais e ambientais. A investigación introduce un polímero orgánico poroso sintetizado integramente en medio acuosos, reforzando así o compromiso cunha ciencia máis limpia e responsable. A arquitectura do polímero, baseada en unidades HAT e PTO unidas mediante enlaces poliimida, permite incorporar unha elevada densidade de centros redox, acadando unha capacidade teórica de 484 miliamperios hora por gramo, que a sitúa entre os materiais máis prometedores no seu ámbito. Para superar a baixa condutividade intrínseca dos materiais orgánicos, o polímero intégrase con nanotubos de carbono funcionalizados, dando lugar ao híbrido HAPTO-CCNT. Este material acada resultados excepcionais, 397 mAh por gramo a taxa C/10, excelente resposta a cargas rápidas e unha durabilidade notable, conservando 171 mAh por gramo tras 6.000 ciclos de carga. Estes valores non só consolidan o híbrido como unha alternativa viable, sino que o protexen como competidor directo de algúns dos cátodos inorgánicos tradicionais. Finalmente, cómpre salientar que este traballo foi publicado na revista Advanced Materials, situada no percentil 98 según o Journal Citation Reports e, polo tanto, entre os 2% das mellores revistas do mundo no seu ámbito. Este recoñecemento internacional reforza a relevancia e a calidade de investigación galardoado. O traballo foi presentado por o doctor Manuel Souto Salón, investigador do CICUS na Universidade de Santiago de Compostela. Os meus parabéns. E o segundo accesi ao Premio de Ciencias Básicas foi para o traballo Operadores fraccionarios xerais non convolucionais e algunhas das súas propiedades. O traballo foi publicado na revista Journal Computational and Applied Mathematics no ano 2025, revista de gran relevancia e prestixio no ámbito da matemática aplicada e computacional. O propoñente do traballo é o investigador Hamza Al-Dafait, do Departamento de Estadística, Análisis Matemática e Optimización da Universidade de Santiago, baixo a dirección da profesora Rosana Rodríguez López, catedrática da Universidade de Santiago e investigadora do Centro de Investigación e Tecnoloxía Matemática de Galicia, CIMAGA. Isaac Newton e Geoffrey Liebig foron os creadores do xeito simultáneo e independente do cálculo infinitesimal a finales do século XVII. Foi precisamente Leibniz, nunha carta datada de 1695, quen formulou a cuestión de se se podese derivar unha función media vez. Esta cuestión foi tratada por moitos matemáticos, entre outros Niels Henrik Abel, a principios do século XIX e posteriormente por Sonin, sendo o primeiro en propor unha noción contemporánea das integrais fraccionarias e derivadas fraccionarias xerais. Neste traballo os autores resolven dun xeito innovador unha das cuestións clásicas dentro desta temática e suxerida polo propio Leibniz. Entre as posibles aplicacións poden destacarse a modelización matemática e computacional de fenómenos onde é preciso incorporar a historia do proceso. Parabéns. Pasamos á entrega dos premios. Prégolle á doutora María Dolores Mayán Santos que chegue ao estrado. Bueno, no me sale la sonrisa porque estoy emocionada y un poco nerviosa y muy agradecida al tribunal evaluador de los premios, en especialmente pues el que nos ha tocado a nosotros de ciencia básica, porque somos conscientes de que en Galicia se hace muy, muy buena ciencia básica, por lo tanto, pues hemos tenido la suerte de que el galardón haya caído en nuestro trabajo de investigación. Y como la ciencia no es un trabajo individual, sino que es un trabajo en equipo, que se necesita mucha expertise, pues este premio es, por supuesto, y principalmente de la gente del grupo que ha puesto su cabeza y sus manos para realizar estos experimentos y para planificarlos y para sacar adelante el trabajo y generar este nuevo conocimiento. Entre ellos hoy nos acompaña Alexander Carneiro, que es uno de los principales autores, y Eduardo Fonseca, que desde que iniciamos el grupo de investigación y este proyecto, pues siempre ha estado ahí apoyándonos y trabajando conjuntamente en este trabajo. Y ya que estoy aquí, me gustaría aprovechar para agradecer no solo a la gente del grupo, sino también a todos nuestros compañeros y el área de gestión y dirección del CINBIO, especialmente nuestro director científico Miguel Correa, que fue el ganador del año pasado, por lo tanto muy contentos de que haya recaído dos veces en el CINBIO, y también a la vicerrectora de investigación, que hoy no pudo acompañarnos, y a todos los departamentos y áreas de gestión de la Universidad de Vigo, porque todos ellos pues hacen que nuestro día a día sea mucho más fácil y que entre todos pues podamos apostar por proyectos ambiciosos y podamos hacer ciencia de excelente y generar nuevo conocimiento de forma más fácil, facilitándonos el trabajo de gestión y administración, etcétera, del día a día y de infraestructuras, etcétera, y de servicios técnicos. Por lo tanto, es un trabajo conjunto y un agradecimiento a todos ellos por ayudarnos a hacer nuestro trabajo de la mejor forma posible. Gracias. Premio ao profesor Manuel Souto Salón, que se achegue ao estrado. Boas tardes a todos, moitas grazas. En primeiro lugar, quería agradecer á Real Academia Galega de Ciencias e á Fundación Bairef polo recoñecemento ao noso traballo. E tamén quero agradecer aos membros do equipo Electromolmad do CICUS, en particular a Jonathan Arindam, polo seu traballo, dos principais autores do artigo, pola dedicación e entusiasmo durante o día a día. Tamén quero agradecer ao CICUS polo apoio logístico de infraestructura e tamén ao programa Oportunius da Xunta polo apoio financiero e institucional. Bueno, este premio reconoce el impacto y la relevancia actual de nuestra investigación que llevamos a cabo en el CICUS, que está enfocada principalmente al desarrollo de materiales sostenibles para aplicaciones en almacenamiento energético, es decir, en baterías, que es, como sabéis, de crucial relevancia hoy en día para desarrollar coches eléctricos o para almacenar la energía proveniente de fuentes renovables. Y este reconocimiento también nos impulsa y nos motiva para continuar investigando electrodos orgánicos en particular que están basados en elementos abundantes y que no dependen de materiales críticos que están localizados en ciertas regiones del planeta. Por lo tanto, buscamos siempre desarrollar baterías mucho más eficientes, sostenibles y que tracemos también un futuro energético que no dependa de otros países. Así que moitas grazas nuevamente. Hasta pronto. Grazas. Chao. Premio ao doutor Hamza Al-Safayat, que se achegue ao estrado. Buenas tardes. Prezados, académicos, doutorados, profesores e amizades. É para mí unha grande honra recibir esta mención para mi traballo que forma parte de miña tese doctoral, dedicada á teoría de dos operadores generalizados. E quero expresar a meu máis sincero agradecimento á Real Academia Galega. Ciencias e a Fundación Barrié por si apoio este traballo, polo si firme aposta por fomentar investigación, divulgación de ciencia, aplicación. Este fomentar abre unha etapa moi importante en meu futuro académico. Asimismo, quero agradecer apoio de grupo e Associación de Francis Nandinias de Universidade de Santiago de Compostela, do Departamento de Estatística Análisis Matemática Optimización de Facultade de Matemática, a Centro en Investigación e Tecnología Matemática de Galicia, CIGMADA. También quiero expresar en mi profundo agradecimiento a mi doctorado de tesis Rosana, así como a mi esposa Nora, a mi familia, a mis amizades. Para rematar, falando de matemática, quiero decir 2026, declarado un outro polo Parlamento de Galicia. Don Ramón Otero foi amigo de matemática, primeiro presidente desta Real Academia Galega de Ciencia, don Enrique Vidal Abascal. Muchas gracias. Bueno, prégolle ao profesor Juan José Nieto que presente as motivacións do premio Accesi da categoría de Ciencias Técnicas. Motivación do premio de Ciencias Técnicas co título Valorización de pel de peixe mediante extracción de xelatina con disolventes eutécticos. O aproveitamento racional do que aínda se considera residuos e subprodutos das capturas de peixe require de avances tecnolóxicos, pero tamén da orientación hacia compostos bioactivos e biopolímeros de alto valor engadido. Neste traballo abórdase o desenvolvemento dun proceso alternativo con menor impacto ambiental que os convencionais e baseado no emprego de disolventes eutécticos para a obtención de xelatina a partir de peles de antún. Este proceso resulta novidoso tanto o estudo detallado do equilibrio sólido-líquido da mestura eutéctica seleccionada como o deseño dunha secuencia de pretratamento que posibilita sustituír reactivos agresivos e empregar condiciones máis suaves. Ademais, achega versatilidade ao proceso, pois permite flexibilizar o tratamento en función da especie de orixe, do tipo de disolvente e das condicións da operación. O disolvente actúa debilitando as interaccións intramoleculares dentro da pel de peixe, facilitando unha extracción máis eficiente e maior funcionalidade dos produtos, particularmente no que respecta á formación de xeles. Estas melloras redundan en vantaxes ambientais, pero tamén económicas nun sector clave en Galiza. Os resultados deste traballo foron publicados en dous artigos na revista Food Hydrocolloids, con un gran factor de impacto e reputación, e o traballo presentado foi presentado por Cristina Gallego Rodríguez e liderado pola profesora Ana María Soto Campos. Foi realizado no grupo Equifase de Procesos de Separación Sostibles, que é un grupo pioneiro no estudio e aplicación de distintos disolventes neutéricos en Galicia. Este é un grupo do Centro de Investigación Interdisciplinar en Tecnoloxía Ambientais, CRETUS, da Universidade de Santiago de Compostela. Parabéns. A comisión tamén acordou conceder o accesi ao traballo titulado Estrategia de descomposición baseada en programación por restriccións para a planificación do ensamblaxe de bloques en construcción naval. Este estudio plantexa un problema de taller flexible con ensamblaxes cuya resolución a escala industrial resulta desafiante. Os autores propoñen unha alternativa ás metodoloxías contemporáneas de construción de fragatas, posto que o deseño único de cada buque require un proceso de fabricación altamente personalizado. Esto implica numerosas tarefas, todas realizadas con recursos limitados e prazos axustados. A secuencia deste montaxe en grada ten un impacto directo no tempo total de construción e na calidade do buque, condicionando a súa competitividade. A principal contribución innovadora deste estudo é o deseño dunha estratexia de optimización que aborda simultaneamente diversas tarefas de xeito integrado, sendo a primeira vez que se presenta na literatura e se confirma coa produción en taller a escala real. Esta metodoloxía rigurosa e versátil non soamente mellora a eficiencia e robustez da planificación, reducindo os tempos de fabricación, sino que tamén proporciona unha ferramenta útil para la planificación operativa en contornos industriais complexos. Ademais da relevancia dos resultados no sector da construción naval, que é estratéxico en España e en Galicia, este enfoque pode aplicarse con pequeñas adaptacións a outros estaleiros e industrias intensivas en ensamblaje, como pode ser a industria aeroespacial, construción modular, eólica mariña, etc. Os principais resultados deste traballo publicáronse en la revista International Journal of Production Research, de un gran impacto. A candidatura foi presentada polo líder do estudio, Javier Pernas Álvarez, que é membro do Grupo Integrado de Enxeñería no Centro de Investigación en Tecnoloxías Navais e Industriais, o CITENE, da Universidade da Coruña, no campus do Ferrol. Parabéns. Prego ya doutora Cristina Rodríguez Achego Estrado, Cristina Gallego, perdón. Achego Estrado. Bueno, buenas tardes a todos. Antes de nada, quería decir que es un honor para mí estar rodeada hoy aquí de tantísimo talento. O sea que antes de nada quería felicitar a todos los premiados por vuestros excelentes trabajos. En primer lugar, quería dar las gracias a la Real Academia Galega das Ciencias, así como a la Fundación Basref por el reconocimiento a este trabajo y por poner en valor todo el esfuerzo que hay detrás de la investigación, que todos los que estamos aquí creo que sabemos un poquito de qué va. Antes comentaban por aquí que la ciencia no es un trabajo en solitario, sino que es un trabajo en equipo. Así que, por supuesto, quiero agradecer a mis coautores allí presentes, Héctor y Ana, directores de tesis además, Eva Rodil, que nos acompaña hoy también, y, por supuesto, también a Xosé Antón Álvarez, que hoy no ha podido acompañarnos, pero que sin él este trabajo habría sido imposible. Quiero agradecer también al Centro Singular Cretus, muy especialmente al grupo Equifase, mi grupo, que me acogió hace ya casi 5 años. Gracias por permitirme llevar a cabo esta investigación y gracias por todas las enseñanzas. Por último, sin olvidarme de la parte humana, que para mí es tan importante o más incluso que la parte técnica, quiero agradecer a toda la gente que me ha acompañado en este camino, a mis compañeros de laboratorio, a mi familia, que hoy no puede estar aquí por la distancia que nos separa, pero que este premio también es suyo. Y, por supuesto, gracias a los que hoy sí que han podido acompañarme, a Sara, a Bryce, que sé que nos está siguiendo, y a Juan por acompañarme en este camino y por hacerlo mucho más llevadero. Gracias a todos. Premio profesor Javier Pernas Álvarez, que se achegue ao estrado. Entrega o diploma á vicerreitora do campus de Ferrol e responsabilidade social da UDC. Moitas gracias á Real Academia, á Fundación Barrié. Para min é unha gran honra e máis vendo o nivel investigador que temos en Galicia. Vou ser moi breve, quería dar tamén as gracias, evidente, sempre o fago e sempre o farei aos meus pais, porque sen eles eu non estaría aquí, evidentemente, en todos os sentidos. E como me insistiu en que non o fixera, pois picoume máis e lle vou tamén dar, pois, ou vou agradecer o que me aguanta a miña parella, Julia, porque ao final, detrás dun investigador ou investigadora, sempre estamos contando rollos a xente para desafogar, non? Entón aí creo que as persoas que nos acompañan tamén teñen un gran mérito. Non podo olvidarme, bueno, da Universidade da Coruña, do Centro de Tecnoloxías Navais e do meu grupo, onde tamén teño compañeiros e amigos. E para rematar, pois quería aproveitar de novo agradecer á Real Academia que valorase, segundo me comentou Juan Lema, a aplicabilidade do traballo. Creo que un pouco hoxe en día, con este mundo de tolos e de desinformación, máis que nunca, e sobre todo en das ciencias técnicas, temos esa responsabilidade de transferir o que facemos á sociedade, cun impacto positivo, con rigor e con moita ética, con moita responsabilidade. E nada máis. Moitas gracias. Premio agora ao académico don Antón Álvarez Sousas que faga as motivacións, presente as motivacións do premio na categoría de Ciencias Sociais. Boa tarde. O artigo que foi premiado titúlase A xestión sustentable da última milla no comercio electrónico, situación actual e perspectivas futuras. O traballo foi presentado por Iria González Romero, que pertence ao grupo de investigación en optimización do Departamento de Organización de Empresas e Marketing da Universidade de Vigo. A última milla é unha operación clave no comercio electrónico. Ao mesmo tempo que unha das fases máis críticas e complexas da cadea de venta e distribución. O comercio electrónico é un tema de eminente actualidade. Nos derradeiros anos experimentou un crecemento tan grande que está a facer desaparecer o comercio clásico. Asociados a dito comercio están as exixencias dos clientes. Cada vez queren todo con máis celeridade, máis flexibilidade, xunto con un servicio de maior calidade. Isto está a provocar unha grande competitividade empresarial, ao mesmo tempo que conleva problemas de sustentabilidade loxística, problemas de beneficios económicos para os distintos actores e problemas polos impactos ambientais, sociais e mesmo urbanísticos. Os autores non só mostran inquietudes de coñecemento, senón que tamén se esforzan por presentar posibles solucións para os problemas que está conlevando. A situación é complicada. Necesítase da coordinación de distintos actores como son os clientes, os maioristas, empresas de transporte, conductores, cidadanía que presente problemas que conleva o malestar que ocasiona este tipo de comercio e institucións públicas que se ven obrigadas a planificar as nosas cidades e sacar normas específicas para regular este sector. É, polo tanto, unha problemática moi complexa que necesita ser abordada de xeito multidisciplinar con actores de diferente natureza. Para elo, o autor fai un traballo integrado por tres artigos. No primeiro, consiste nun desenvolvemento dun marco conceptual. O segundo, consiste na identificación das innovacións sostibles que os minoristas online poderían implementar. E o terceiro consiste na identificación de como se debe implementar innovacións concretas neste caso. O resultado publícase en tres revistas JCR de alto impacto e xa teñen moitas citas. Resumindo, estamos ante unha investigación moi actual que tenta dar solucións aos problemas que conleva o comercio online na actualidade, propondo solucións aos grandes problemas que plantexa para os distintos actores. A investigación sobre a xestión sustentable da última milla destaca por a actualidade do tema, Polo rigor científico co que foi tratado, a súa actualidade, a súa novidade, as estratexias propostas, a claridade expositiva fano merecedor do Premio de Investigación Fundación Barrié Real Academia Galega de Ciencias. O accesi da sección de Ciencias Sociales foi dado ao traballo publicado A influencia da implementación de actividades ambientais, sociais e de gobernanza no desempeño e no risco das pequenas e medianas empresas. O traballo foi presentado por María Garida Russo, do Grupo de Investigación Valoración Financieira aplicado do Departamento de Economía Financieira e Contabilidade da Universidade de Santiago de Compostela. Neste artigo analízase a relación entre a implementación de prácticas medioambientais, sociais e de gobernanza, o desempeño financieiro no risco e o risco nas PEMES en xeral e nas galegas en particular. Consideran os autores que a novidade deste artigo é a aplicación ás PEMES, pois este tema xa foi analizado para as grandes empresas, pero non así para as pequenas e medianas empresas. Elaboraron un índice no que inclúen 63 variables distribuídas en catro dimensións: ambiental, social, laboral e de gobernanza. Entre as conclusións destacan que a nivel agregado o índice non presenta unha relación estadisticamente significativa ca rendibilidade nin co risco empresarial. Sen embargo, cando se analizan as dimensións de xeito individual, obsérvanse efectos diferenciados de xeito que as dimensións laboral e ambiental teñen un impacto positivo sobre o desempeño financeiro, as dimensións sociais e de gobernanza teñen efectos máis febles e ao mesmo tempo negativos. Tamén analizaron os efectos nos períodos da crise, en concreto na provocada pola pandemia do COVID-19, comprobando que a dimensión laboral e social contribúen a unha maior resiliencia. As PEMES teñen maiores dificultades para monetizar os investimentos, debido a que teñen recursos máis limitados. Polo tanto, resulta necesario adoptar modelos e marcos reguladores simplificados e adaptados a este tipo de empresas e ás súas características específicas. O artigo está publicado nunha revista de gran impacto e está a recibir unha chea de citas. O xurado da Real Academia Galega de Ciencias considerouno merecedor dunha cesi pola temática aplicada ás empresas da nosa contorna, polo rigor metodolóxico, pola relevancia científica e pola transferencia á sustentabilidade empresarial das PEMES. Resumindo, pola temática tratada, por a orixinalidade para as PEMES, pola achega metodolóxica e científica, así como pola claridade expositiva, é merecedor do accesi dos premios de Investigación Fundación Barré Real Academia Galega de Ciencias. Prégolle á doutora Iria González Romero que se achegue ao estrado. Entrega o diploma á presidenta da Fundación Barrié. Boas tardes a todos. En primeiro lugar, mostrar o meu agradecemento e o de todo o equipo de traballo á Fundación Barrié e á Real Academia Galega da Ciencia por este galardón. Un recoñecemento que asumimos polo traballo feito durante estes anos, pero tamén polo interesante da temática, no? O traballo pola loxística máis sustentable neste mundo no que vivimos hoxe en día. Agradecer tamén, evidentemente, aos coautores do traballo, en especial ao doutor Carlos Prado, que nos acompaña hoxe aquí, e ao doutor Ángel Ortiz, codirectores da miña tese de doutoramento. E, evidentemente, a todo o grupo de investigación ao que pertenzo, o grupo de Enxeñería de Organización da Universidade de Vigo, polo apoio que nos soporta aos investigadores durante todo este traballo. E, por último, á familia, evidentemente. Para cerrar, un desexo, continuar con esta investigación e que poidamos trasladalo ao ámbito práctico, coa axuda de institucións, das empresas, poder convertir a loxística en realmente sustentable neste mundo. Moitísimas gracias. Prégolle á doutora María García Russo que se achegue ao estrado. Entrega o premio á presidenta da Fundación Barrié. Boa tarde a todos. Eu, en primer lugar, quero dar as gracias á Fundación Barrié Real Academia Galega de Ciencias por este premio, porque, bueno, para nós é un recoñecemento ao noso traballo e unha motivación para seguir investigando e traballando co máximo rigor. Por suposto, estou falando no nome dos meus compañeiros tamén. Eu teño a inmensa sorte de traballar cun equipo que me arropa e que espero que sexa así durante moito tempo, que está formado por Luis Otero, Pablo Durán e Celia López, que, bueno, forman parte deste traballo e, por suposto, grazas a eles, porque é unha inmensa sorte para min contar con eles na miña carreira investigadora. Moitas gracias e nada máis. Señor conselleiro, señor rector da Universidade de Santiago, señora presidenta da Fundación Barrié, señor presidente do Consello de Cultura Galega, señor vicerrector da Organización de Responsabilidade Social da Universidade da Coruña, señor subdelegado do Goberno na provincia da Coruña, señoras diputadas do Grupo Parlamentario Popular e do BNG, señores presidentes das Academias de Farmacia, Veterinaria, señor xerente do ACIS, señor presidente do Ateneo de Santiago, señores decanos de Bioloxía, Matemáticas e de Escola Técnica Superior de Enxeñería de Santiago, señora decana da Facultade de Química de Vigo, académicas, académicos, premiadas, premiados, equipos tamén dos seus premiados, familiares, amigos, señoras e cabaleiros. Para mí é unha gran satisfacción darlle hoxe a benvida a este acto de apertura do curso de Real Academia Galega de Ciencias. Un acto que marca simbólicamente o inicio dun novo ano de traballo, pero que tamén é unha oportunidade para facer balance, para recoñecer esforzos e para reafirmar o papel da ciencia como elemento central do progreso da nosa sociedade. A ciencia, como ben sabemos, non avanza a base de xestos espectaculares, senón gracias á labor constante, rigoroso e moitas veces silencioso. Esa idea quedou hoxe perfectamente reflectida na conferencia que acabamos de escoitar. Expresar o noso máis grande agradecemento ao profesor Arturo López Quintela pola súa brillante intervención titulada Das nanoestructuras dos átomos, a revolución silenciosa da catálise. A súa conferencia non só nos achegou a un ámbito de enorme relevancia científica e tecnolóxica, senón que nos lembrou algo fundamental, que detrás de cada avance hai anos de traballo. Aparecían referencias do ano 2005, hai xa 20 anos. De preguntas ben formuladas e dun compromiso profundo co coñecemento. Este espírito de investigación paciente, rigorosa e transformadora é tamén a que inspira a labor da Real Academia Galega de Ciencias. Nesta mesma liña, quero agradecer á nosa presidenta, Alicia Estévez, a presentación das actividades desenvolvidas ao longo do ano 2024. O seu repaso permitiunos comprobar con datos e feitos concretos o dinamismo dunha academia activa, diversa e plenamente comprometida coa súa labor social. O pasado ano foi especialmente intenso, con numerosas actividades científicas, divulgativas e institucionais, que amosan unha academia viva capaz de responder aos retos do presente. As múltiples distincións e recoñecementos recibidos polas nosas académicas e académicos son motivo dun orgullo colectivo, pero tamén dunha proba clara da solidez e do nivel da ciencia que se fai en Galicia. Este traballo, sostido no tempo, non sería posible sen o apoio de quen nos acompaña e confía na nosa misión. Quero expresar Un agradecemento moi especial ás entidades patrocinadoras que fan posible boas partes das actividades da RAC, a Axencia Galega de Innovación, AGAIN, as Diputacións de Lugo e a Coruña, a Fundación Barrié, a Universidade Intercontinental da Empresa. O seu respaldo é unha mostra clara do compromiso coa ciencia como motor de desenvolvemento social, económico e cultural. Pero se algo define verdadeiramente a institución é o traballo constante das súas académicas e académicos, un labor moitas veces discreto, afastado do foco mediático, pero absolutamente esencial. Grazas a esa dedicación continuada, a actividade da academia vai callando pouco a pouco na sociedade galega, xerando coñecemento, reflexión e criterio. Proba diso é tamén o impacto que este traballo está a ter no espazo público. Durante o ano 2024, as actividades da RAC xeraron preto de 450 impactos en medios, o que indica claramente que existe un interese real da sociedade por achegarse á ciencia, por comprendela e por incorporala ao debate colectivo, nun contexto marcado pola sobreinformación e pola desinformación, este papel creemos que resulta máis necesario que nunca. Un dos mellores exemplos deste compromiso coa excelencia científica son os premios de investigación Fundación Barrié RAC, que se teñen consolidado como un referente indiscutible no noso sistema científico. Estes premios recoñecen a mellor investigación, a de maior calidade que se desenvolve en Galicia, poñendo en valor traballos rigorosos, innovadores e cun alto impacto científico e social. Non é casualidade, por tanto, que este ano se recibiran máis de 140 candidaturas, unha cifra que fala claramente da vitalidade e do nivel de investigación galega. Os traballos presentaron foron de altísima calidade, o que fixo especialmente complexa a tarefa do xurado, plenamente consciente que moitos dos proxectos avaliados contaban con méritos máis que suficientes para seren premiados tamén. Quero aproveitar este momento para felicitar moi sinceramente as premiadas e os premiados nesta convocatoria dos Premios de Investigación Fundación Barrié RAC e facer extensiva esta felicitación no seu nome aos seus equipos de traballo, aos centros de investigación aos que pertencen, cun apoio institucional que é imprescindible para levar posible as investigacións deste nivel. Cómpre salientar, ademais, seguramente que os asistentes se percataron perfectamente, que a temática destas investigacións reflicte en boa medida as principais liñas da mellor ciencia que se está a facer hoxe en Galicia dende novas dianas terapéuticas para tratamento do cancro, hasta a valorización de recursos mariños, mediante a recuperación de xelatina de peixe, dende o estudio do impacto dos riscos do comercio electrónico hasta avances en electrodos orgánicos, novos materiais, dende o estudio de integrais e derivadas fraccionarias xeralizadas basadas en convolución ata innovacións en sistemas de produción na industria naval ou análisis sobre o impacto de factores non económicos no rendemento das pequenas e medianas empresas. Unha diversidade que amosa unha ciencia conectada coa realidade e cos grandes desafíos actuais. Permíteme agora determe en nun dos anuncios que para a Real Academia Galega de Ciencias ten un significado especial. A Academia decidiu conceder por primeira vez na súa historia, por unanimidade, a medalla de ouro da RAC, a máxima distinción que otorga esta institución á Fundación Barrié, en recoñecemento ao seu apoio constante, sostido no tempo e decidido á ciencia en Galicia e, moi particularmente, o seu respaldo firme á Real Academia Galega de Ciencias dende o seu primeiro momento da súa traxectoria. A Fundación Barrié representa un exemplo de compromiso coa sociedade, baseado na confianza no coñecemento, na investigación e na formación como piares fundamentais do progreso. O seu apoio á ciencia non responde a modas nin a circunstancias puntuais, senón a unha visión a longo plazo coherente e profundamente enraizada no país. Grazas a este compromiso, numerosas iniciativas científicas e actividades de excelencia puideron desenvolverse, contribuindo de maneira decisiva ao fortalecemento do sistema científico galego e a proxección social da ciencia. Para a RAC, contar coa Fundación Barrié dende os seus inicios foi, sen dúbida, un factor clave para consolidar a súa actividade e avanzar na súa misión de servicio público. Moitas grazas, presidenta. A concesión desta primeira medalla de oro quere ser, polo tanto, un xesto de gratitude institucional, pero tamén unha expresión clara do valor que a Academia concede á colaboración entre a ciencia e aquelas entidades que entenden que investir en coñecemento é investir no futuro de Galicia. A segunda A segunda noticia de hoxe, práceme moitísimo comunicarlles que a Academia decidiu dedicar o ano 2026 á lembranza e posta en valor da figura da Aída Fernández Ríos, como científica galega do ano 2026. Unha científica excepcional e académica da Real Academia Galega de Ciencias, referente internacional no estudo da acidificación dos océanos, un ámbito de enorme relevancia ambiental e climática. A súa traxectoria científica, marcada polo rigor, a excelencia e o compromiso co coñecemento, viuse lamentablemente truncada por mor dun accidente hai 10 anos que puxo fin de maneira prematura a unha carreira chamada a seguir achegando contribucións de máximo valor. Con todo, e a pesar desa interrupción forzada, as súas achegas científicas seguen a ser moi salientables, tanto polo seu impacto no coñecemento dos ecosistemas mariños como pola súa influencia posterior na investigación ambiental e da ciencia climática. A súa figura representa tamén o compromiso coa ciencia feita en Galicia e o papel fundamental das mulleres no avance do coñecemento científico. Ao longo do ano 2026 celebraremos distintos actos na súa honra, culminando o outro 8 de outubro, o Día da Ciencia en Galicia, cun evento especial dedicado á súa memoria e ao seu legado científico. Quero rematar este acto, bueno, a miña intervención, cunha reflexión final. A ciencia non é un fin en sí mesmo, sino unha ferramenta ao servicio da sociedade. A Real Academia Galega de Ciencias forma parte dese esforzo colectivo por construír un futuro mellor, baseado no coñecemento, no pensamento crítico e no compromiso co ben común. Desexo, pois, que o ano 2026 sexa un ano fructífero, cheo de ideas, de traballo compartido e de avances, e que sigamos facendo da ciencia un motivo de orgullo para Galicia. Moitas grazas. Bueno, moi boa tarde. É obvio que en un acto, en un evento como este, falar da importancia, da trascendencia que ten a ciencia no presente e no futuro dunha sociedade é unha obviedade. Creo que todos compartimos a trascendencia básica e fundamental que ten a investigación, que ten a innovación, que ten o aplicar o coñecemento pois ao desenvolvemento dos nosos sectores productivos e tamén a mellorar a calidade de vida das persoas. Se non temos ciencia, se non temos coñecemento, o futuro vai ser moito máis difícil, vai ser moito máis complexo, porque vivimos nunha sociedade moi conectada, nunha economía moi aberta, e é obvio que é necesario estar constantemente millorando prácticamente en calquer ámbito da nosa vida cotidiana para poder competir e para poder seguir estando pois dentro do que nos gusta a todos ser, pois unha sociedade avanzada, unha sociedade que pode xenerar emprego de calidade, que pode xenerar riqueza, e todo isto en base pois á investigación que se fai nos diferentes ámbitos da mesma. É fundamental, é básica, creo que en eso estamos todos de acordo, e un evento deste tipo ten que servir primeiro para agradecer, para dar os parabéns e tamén, igual que fixo o presidente, para compartir algunha reflexión nun foro tan axeitado e tan acaecido como este. Primeiro, felicitar aos premiados, é obvio, polos seus traballos. Algúns eu confesarei que me sonaban a chino, pero tamén direi que estou seguro que o tribunal que o xulgou con criterio, con rigor e pensando pois na capacidade que ten pois o seu traballo pois de mellorar a calidade de vida das persoas e mellorar pois todo aquilo no cual se está traballando. Hai unha cuestión tamén creo que é moi significativa, e é que os tres primeiros premios recaíron en tres mulleres. Creo que é importante, o comentaba co presidente anteriormente, en outros eventos deste tipo tamén ten coincidido isto. Creo que se está avanzando dun xeito significativo na homologación por xénero pois da ciencia, do coñecemento, e creo que eso é moi positivo para a sociedade porque incorpora moitísimo talento pois ás primeiras liñas de traballo e ás primeiras liñas de investigación, co cual é un parabéns dobre polo voso premio e tamén polo voso traballo. Por suposto, tamén estou seguro que os que recibiron a tesis tamén son tremendamente merecentes pois do recoñecemento e do halago, igual que máis de 140 proxectos que se presentaron. Eso quere dicir. que hai moitas personas, moitos grupos de investigación interesados pois en participar en estos premios, será por algo, pero que tamén existe pois unha base humana de investigadores, de grupos que están facendo unha ciencia excelente en Galicia. E creo que eso é pois de agradecer e darlle os parabéns a todos os investigadores, porque certamente investigar nunca é unha tarefa fácil, é unha tarefa na cual unha persona, un grupo, se enfrenta ao descoñecido e ten que saber que ao mellor o seu traballo chega ou non chega a ningún puerto. E eso xenera moita expectativa, pero tamén pode xenerar, se se fai mal, moita frustración. E creo que o investigador ten que ter ese carácter casi, se se me permite, de aventurero para asumir os riscos que implica. Agradecer tamén o traballo que fai, neste caso, a Real Academia Galega de Ciencias e, por suposto, a Fundación Barrié. É fundamental que na ciencia nos involucremos todos, as administracións públicas, por suposto, vai na nosa responsabilidade, pero tamén a sociedade civil, a través de institucións de tanta sodera e prestixio como ten sido e é a Fundación Barrié, que apoia, ten apoiado ao longo pois de moitísimos anos e moitísimas décadas, pois investigacións de todo tipo, e moitos dos grandes avances científicos e académicos que temos tido na Galicia contemporánea, na Galicia das últimas décadas, sempre aparece por detrás a Fundación Barrié. Creo que eso é moi importante, que o capital privado, que a sociedade civil aposte e axude pois a investigación, a educación, a cultura, en definitiva, todo aquelo que en moitas ocasións parece que se non hai un apoio público, pois ten dificultades para seguir adiante. E, por suposto, a Real Academia de Ciencias. Aquí están moitos académicos, moitos coñecidos, amigos, cos cuales temos conversado en moitísimas ocasións sobre a trascendencia e a importancia da ciencia, cada unha no seu ámbito, na matemática, na química, na física, en moitísimos ámbitos, tamén nas ciencias sociales, en moitísimos ámbitos. E creo que é básico e fundamental que existan organizacións vertebrais, como pode ser neste caso a Academia de Ciencias, pero outras academias e outras institucións, está pois, o Consello da Cultura Galega, que son capaces pois, de vertebrar e de xenerar unha cohesión e unha liña de continuidade no que é o aporte pois, do coñecemento que se fai en Galicia ás diferentes áreas de coñecemento que se están a desenvolver. Creo que é fundamental o seu traballo, eu felicito a todos os académicos nominalmente, pois ao seu presidente, con quen temos compartidos pois moitas cuestións, e creo que nos quedan moitas por compartir, e celebrar pois a cada vez máis importante presencia do mundo das ciencias na sociedade, do mundo da investigación na sociedade. Se un se achega pois, aos medios de comunicación, constantemente verá que un grupo de investigación está desarrollando un produto, que un grupo de investigación ou unhos profesores dun centro universitario son capaces de plantexar unha solución a un problema pa cual non había solución ata o momento, é dicir, sempre estando dando pois novos avances, a veces pequenos, ou nos parecen pequenos, pero que ao final, cunha perspectiva temporal e agregada, pois son moi importantes, e eu creo que eso é un motivo, creo que de orgullo para toda Galicia. En moitas ocasións sempre se plantexa unha lectura de Galicia pois en negativo, non? Ou unha lectura de Galicia afastada pois das grandes liñas de investigación ou as grandes liñas que moven a, digamos, o mundo global no cual vivimos. Pero os científicos, os investigadores, demostrades que si estades pois en vanguarda nos vosos ámbitos e sodes capaces de facer ciencia pois dende Galicia. Que as dificultades que hai e que todos coñecemos, pero que detrás desas dificultades sempre se buscan solucións e detrás do voso traballo sempre hai personas con moito tesón, moi involucradas e con moito, moitísimo talento. E tamén é obvio que nos últimos anos se ten avanzado moito, pero tamén que nos queda moitísimo por facer, nos queda moitísimo por facer. O que está feito está moi ben, pero se nos quedamos aí é pura melancolía. Temos que pensar sempre pois máis adiante, temos que pensar sempre en seguir avanzando, en seguir mellorando, en seguir sendo capaces pois que o noso traballo como investigadores, como científicos, chegue fundamentalmente, por lo menos na miña opinión, ao máis importante que son as personas. A boa ciencia ten que ser aquela ciencia que mellore a calidade de vida das personas, en calquer ámbito, no ámbito sanitario, no ámbito económico, como se veu, en calquer aspecto que contribuya a que as persoas poidamos mellorar ou se mellore a vida das persoas. E por eso Os traballos que aquí se fixeron, moi dispares, moi diversos, desde como facer mellor un barco, bueno, a outros moitos de ámbitos máis complexos, desde a miña perspectiva, pois son básicos e fundamentales para que poidamos ser capaces de trasladar pois o traballo que se fai nos laboratorios, nas universidades, nas academias, á sociedade. Se somos capaces de facer eso cunha cadena de valor fuerte e sólida, onde todos os eslabóns, digamos, aguanten e turren do carro, creo que estaremos facéndolle pois a Galicia pois un gran traballo que vai a depender pois da implicación colectiva de que todos sexamos capaces pois de sumar esforzos e de intentar cada un no seu ámbito facer o mellor posible. Co cual, moitas gracias a todos, parabéns aos premiados de novo, por suposto, súmome ás todas as palabras de saludo que emiteu o presidente e que por cuestión de economía de tempo non vou a repetir. Moitas gracias. Me di o presidente que ahora pechamos o acto co himno galego. Agora temos uns pinchos aquí no primeiro andar, sí?.